A calor, as luzadas dos focos e a música, co seu ritmo frenético e repetitivo, alterábano aínda máis do que xa estaba. Os empurróns da xente que intentaba seguir o ritmo da melodía nun espazo demasiado reducido dificultabanlle o avance cara á solución dos seus males. Viuno apoiado na barra, intentando ligar con calquera que se lle puxese a tiro, mais sen moito éxito. Foi o seu encontro, esperanzado e atemorizado á vez. Nada máis velo, o tipo da barra fíxolle un sinal para que o seguise e metéronse nun aseo. Agardou en silencio mentres o fulano revisaba que non houbese ninguén e atrancaba a porta para evitar posibles intromisións. De súpeto, sen darlle tempo a explicacións, o individuo botóuselle enriba, retorceulle un brazo polas costas e estampoulle a cabeza contra o espello situado enriba do lavabo. Esmagoulle a cara con todas as súas forzas mentras lle reclamaba os cartos que lle debía. Tirouno ao chan igual que se fose un farrapo e sacudiulle varias patadas no estómago e onde lle cadrou. Dende o chan, pregoulle, xuroulle por canto lle viña a cabeza que lle pagaría, que lle daría todo o que lle debía, mais as súas palabras non deron resultado. Aquilo era un negocio, non Cáritas. Sen cartos non había trato, dicía o matón completamente enfurecido, sen facer caso das súas súplicas. A discusión estaba resolta e non había máis que falar. Deulle un ultimato e comezou a desatoar a porta para abandonalo ali tirado cos seus rogos. Sen intentar levantarse do chan, observou angustiado como a solución aos seus problemas se lle escapaba das mans. Non podía deixalo ir, tiña que facer algo. Non aturaba máis aquela situación. Estaba ao borde da tolemia e non era capaz de pensar con claridade. Tan só unha idea semellaba ter sentido: conseguir droga a calquera precio. Agarda, teño información que che podería interesar. Sei onde atopar a Nito Miñoca. Fíxose un silencio que semellaba eterno. Un agardando saber se había trato, o outro pensativo, analizando a situación. Por fin o camello sentiu. Había acordo. Saíron do aseo e encamiñáronse á zona dos reservados. Un home traxado gozaba da festa rodeado de mulleres e alcohol. Sabía que o coñecía, pero non de que. Chamoulle a atención unha estraña chave con forma peculiar que penduraba do seu pescozo. Preguntouse se realmente habría algo ou se tan só era un abelorio, mais enseguida esqueceu. Conseguir droga era o único importante. Dille todo o que sabes e logo dareiche o que queiras.